Que tal, bechos bravos, como andades? Queredes saber cal é a nova aventura na que me vou a meter? Pois quedade aquí no vídeo, estade atentos que ímolo descubrir. Xustamente nesta caixa temos uns pequenos amiguiños que chegan por primeira vez a casa e estou seguro que moitos de vos xa os coñecedes. Primeiro porque xa suben algúns shorts en relación a iso. Foi antes o short que co vídeo do desempaquetado, pero bueno, non deixa de estar interesante ver como chegaron e como comecei con esta nova afición. A verdade, estamos falando dos bechos bola ou, máis concretamente, isópodos en xeral. E ti, se és un becho bravo, suscríbete. Xa sabedes, se vos gusta a miña canle, se vos gustan os meus vídeos, dadelle like. Estamos, por suposto, en YouTube, Instagram e, recentemente, tamén en Facebook. Buscade por Bechos Bravos e ali estarei. Volvendo ao tema, trouxen 6 especies que merquei na tenda Scale Area e, como vedes, veñen ben empaquetados, cada un na súa caixiña de plástico, con suficiente humidade e tamén alimento. E incluso un lugar para protexerse, como son trociños de hueveiras. Todo perfectamente, xa digo, empaquetado. Imos vendo pouco a pouco as especies. He de facer un resumo de como están actualmente. Xa levan 2 semanas comigo. En xeral adaptáronse bastante ben. Tamén son as especies que trouxen bastante fáciles de criar. Non hai nada especial. Xa veremos pouco a pouco no futuro para traer máis especies máis complicadas e máis raras, non? Neste caso. Pero por agora, estas 6 coas que estou comezando son bastante sinxelas de coidar. Aproveitei tamén para mercar gusanos da fariña, como vedes, para alimento. A verdade é que non inicialmente pensados para os isópodos, máis ben para as formigas, que sabes que tamén teño. Por agora compenso, non sei se os isópodos tamén poden chegar a comer gusanos da fariña. Hei de investigar. En todo caso, están pensados inicialmente para as formigas. Xa sabes que ten unhas cantas. E nada máis, aquí está a caixa vacía e ata a próxima.